Posibilidades de ser segundo. E iso é moi importante, ser segundo. Sí, porque o factor campo, a primeira eliminatoria tes un cuarto, modifica cousas. Eu antes, cando dixen que espero para unha segunda B con máis galegos e forte, espero que non este o Racing, Claro, por suposto. sí, claro. É o matiz que hai que facer. Que ascendan os 4 de terceira se pode ser. É que o Racing é da división, claro. por suposto. Un Racing que neste partido ante o desahuciadísimo Marino de Luanco, bueno, confiouse na reta final porque foi gañando por 3-0, logo dos goles de José Lu, de Dalmau e de Cuello. Logo na reta final, Boro e Manol colocaban un 3-2 enganoso porque o Racing, a verdade, é que gañou con solvencia. Forzou algún que outro cartón amarelo para chegar limpo a última xornada. Bueno, unha última xornada na que logo veremos na clasificación vai chegar con opcións de ser segundo. E o Racing visita o Lealtad de Villaviciosa, que está xogándose o descenso. Aí esa diferencia de motivación vai ser importante. Pero hai un Langreo Logroñés, que tamén se xoga o Langreo o descenso, e o Valladolid B Murcia, o Murcia Valladolid B, que o Valladolid B que non se xoga nada, pero hai moito galego por aí. Non sei se estaréis de acordo comigo, pero claro, o partido do Lealtad ante o Racing é que o Lealtad vai se xogar a vida. É que vai a ser un partido durísimo para o Racing. O Racing xa está pensando... Claro, mira, de feito, mira, a celebración, non é como, digamos, bueno, vamos a dedicarnos a preparar o primeiro. Sí, home, a verdade é que ser segundo e ser terceiro para min é importante, non? Pero que pasa? Tes a diferencia de puntos ahora mismo co Murcia, vas con